Máis cousas, hoxe presentouse en Santiago unha colección de xoias inspiradas nos coñecidos personaxes dos Bolechas, unha colección para toda a familia que sairá á venda nas vindeiras semanas. A editorial Bolanda e os ouribes composteláns de Finco Orfebres uníronse neste innovador proxecto empresarial para levar ao mercado unha colección de xoias inspiradas nestes coñecidos personaxes da literatura infantil da nosa comunidade. Nos pareceu estupendo non só porque se abre unha nova vía de negocio, que é algo fundamental para dúas empresas privadas, que neste caso sacaron adiante un proxecto innovador de emprendemento e que é un negocio ao fin e ao cabo, pero que tamén é algo moitísimo máis que recuperar o que son os Bolechas en sí. Do punto de vista creativo, eso tamén axuda a que vaya medrando o proxecto, non? Porque participar en outros profesionais como son actores ou realizadores, ou neste caso ouribes, va aportando tamén a súa perspectiva, a súa visión, non? Todas as pezas están elaboradas artesanalmente en prata, esmaltadas en diferentes cores e contan con selo de garantía de Galicia Calidade. Os detalles son moi pequeniños, conseguir as cores, axeitas moi ben as cores de cada un dos personaxes. En principio hai colgantes, pendentes, anéis e pulseiras. Un regalo para toda a familia e cun prezo que oscila entre os 22 e os 30 euros. Pois imos xa coa